O Nadal, ai, o Nadal, canto me gusta e que maxia ten. Encántame vivilo a miña maneira. Este ano vou con todo. Non din que hai que gozar cada instante como se fose o último? Contra, vamos aló! Para facelo especial imos poñerlle un pouquiño de árbore ecolóxica de Nadal con moito flow. O meu Belén de toda a vida cun toque persoal e mandarlle felicitacións a quen máis quero. Tamén unha boa cea coas amigas de toda a vida. Todo controlado. Vaia, quizáis non tanto. Ai, fuísenos das mans. Engadimos unha carta aos Reis Magos, a 4 mans cos peques, a ver se este ano cae o piano. Ración de luces, dobre de churros, unha de birlos, un intento de patinaxe sobre xeo e o xersei feo. Si, ese que xurei non poñer xamais. Poñémoslle a función do meu fillo. Esquiva o atasco de saída, misión imposible. E levar a lóstrego a cortarlle o pelo. E este ano, xiro de guión. A cea de noite bella preparámola a Ía e máis eu. Ah, o máis importante, axudar os demais, que fai moita falla. É unha lembranza polos que xa non están, pero que sempre me acompañarán. Que máis, que máis? O tío Antonio! Indispensable, que con 2 copas xa che monto unha conga. E para rematar, vestidazo. Un deses que luza máis que as luces de Vigo para despedir o ano. Parece unha rianxeira. Sí, que cada quen lle poña o seu Nadal o que queira. Non hai receita perfecta, pero con alegría, que sempre paga a pena. Celebra o Nadal a túa maneira.